No Concello, a xerente de Solo Empresarial do Atlántico, Beatriz Sestallo, e o director xeral de SEPES, Lucrecio Fernández, foron recibidos polo alcalde Adolfo Muiños e a tenente de alcalde Mari Carme Figueira. O encontro serviu para informar das novas operacións previstas no Parque Empresarial de Tee. En concreto, afectan a dúas novas parcelas, que suman un total de máis de 7.000 metros cadrados de superficie, por un importe global de máis de 400.000 euros, e que serán autorizadas ao longo desta semana. Estas novas operacións súmanse a alcanzada este mesmo ano con Conservas Cerqueira, firma que adquiriu dúas parcelas máis no Parque Empresarial de Rianxo, de preto dos 12.000 metros cadrados de superficie, por un importe de 727.000 euros, que se suman ás xa adquiridas en 2020. Segundo explicou a propia xerente de SEA, Beatriz Sestallo, coas operacións conseguidas nos últimos 2 anos, a ocupación do polígono rianxeiro triplicouse, o que suporá un importante revulsivo para o emprego e a dinamización económica da zona. O Parque Empresarial de Tee conta cunha superficie total de 317.000 metros cadrados, dos que a superficie neta se destinan máis de 200.000. Na actualidade están ocupadas 35 das 50 parcelas dispoñibles.